Son Fernando, teño o proxecto de futuro alcalde e supónse que son artista. Sabes que canción é esta? O proxecto surge porque eu sempre tive en 1000 grupos e sempre compuse moitísimas cancións e un día chamoume amigo bueno e díxome vente pa casa e aquí facemos un tema xuntos e eu dixen, pois veña, por que non? E a funcionar e despois xa de eso dixen, tío, teño ganas de facer música, de gravar as miñas cousas, producilas e publicalas e así surgeu. Ahora teño o concerto con The Rappans que me invitaron ao seu concerto de presentación do Corazón con un after o día 11 de marzo, o sea, dentro de 2 días. Despois, dentro de 9 días, na Salaín en Coruña teño con The Rappans tamén que invitaron ali un concertiño. Estou aberto a contratacións, ainda que supoño que haberá algunha sorpresiña aí no verán. Esperemos, non? Digo eu. Disfrutar das salas arriba dun escenario abaixo pois cambia bastante as cousas. Son cousas moi distintas, disfrútanse igual, pero son cousas moi distintas. Arriba dun escenario mola moito estar, se che gusta estar, tes moita presencia, mola a saco. Pero non podes facer todo o que te pete. Por exemplo, agora vou tocar na Salaín, pero joder, a última vez que estive na Salaín botaronme dali. E de feito foi vendo un concerto de The Rappans. Está moi guai, sabes, volver outra vez a esa sala e tocar con The Rappans. Entonces, bueno, cada un que vesa o que máis lle mola. A min estar debaixo mólame bastante, teño que decirlo. Os géneros que me inspiran, pois pareceme unha mamarrachada, o sea, inspírame o que me inspira. A ver, inspírame a veces pois pop ou unha frase dun artista así que comercial, como me pode inspirar aquí un grupo de Santiago. De feito, en Santiago ven a escena ahora que te cagas, en Galicia. Eso é hostia, que estás escoitando grupos, estás te inspirando de grupos dos que es amigos, son veciños, sabes? Eso está moi guapo. O sea, parece que ser artista é como todo super guai, así, é unha mierda. De feito, é como... Se o meu fillo ou a miña filla fora artista sería unha ruína para min, pero é como... Joder, pois ao final dis, estás cansado de sempre traballar para algo que non che gusta e dis, bueno, pois agora vou facer o que a min me pete e teño ganas, pero é unha ruína. Non lle aconsello a ninguén que sea artista. Pois, cando gravamos o videoclip, sí que é certo que necesitamos unha máquina de fume e, ao final, por temas logísticos non a pedimos, pero dixemos aos figurantes que empezaran a fumar e que ademais empezamos a rodar ás 8 da mañá, entonces todos juntamos aos figurantes nunha habitación e demos un mazo pitillos, empezaron a fumar, vale, ahora que hai fume, a gravar todo Dios, sabes? Eu teño asma, despois tiven que chutarme mazo ventolín, pero bueno, mereceu a pena, creo que hai unha atmosfera de un clima guapo. Marisa é a chica que, bueno, é a amiga que pincha conmigo nos directos. É a hostia. Estaba xusto pensando antes de chegar aquí que digo, joder, teño bastante cariño, traballa moitísimas horas en Coruña e ven a Santiago, está cansadísima, eu digo de tocar ou así, ela fai, non? Pois o proceso creativo, eu chego ca canción feita, digo a Santi, oye Santi, quero uns baixos como este grupo, quero unha batería como isto, unha cousa así moi bestia, que sone moi loco todo. Pero de súpeto, cando xa está feito, buah, temazo, buah, perfecto. Chego a casa e escoito e digo, buah, Santi, hai unha cousa que quero cambiar aí. Volvo a súa casa e cambiamos o tema 5 veces, e despois pasamos yo a búa para que o mesture, o masterice, pero despois cando está todo pechado, paso yo a búa e ocurreseme outra cousa, e búa cagas en Dios, falando claro, porque Fernando, tío, que xa estou mesturando, como que hai que producir outra vez? É como un pa atrás, pa diante, pa atrás, é moi complicado. Pero por eso me gusta traballar con eles, porque me permiten eso, basicamente, porque outra xente non faría. Porque son colegas, joder. Supoño que te estarás refirindo a Ya no quieres nada, que é unha foto que fixen eu a un colega. Pois unha noite que nos despertamos chunguísimos, a verdade, despertámonos chunguísimos despois de un concerto. Despertouse así medio jato e dixen, buah, quédate así, tío, quédate así, sabes? E saquinlle a foto e quedou eso. Non foi unha noite loca de amor e pasión entre dúas personas. Que tal, Pois, da música o que me mola é que podo facer o que me sala do carallo, sen dar explicacións a ninguén.
eso está bastante guapo, porque sempre tens que estar aí a decir cousas que non molan e poñer boas caras, aquí fago o que quero.